A marca Pesca de Rías podémola atopar nunha lonxa, no mercado e mesmo nun restaurante. Este selo pon en valor os produtos do noso mar, procedentes da pesca de baixura. O resultado final pode ser este ou tamén este, pero antes de chegar ao prato, imos coñecer a orixe do produto. 50, 40, 30, 20, 10, Estamos nunha lonxa en plena poxa. Os barcos de baixura acaban de chegar a porto. Este tipo de embarcación se empregan métodos artesáns de captura respectuosos co medio ambiente. O resultado de todo un día de traballo acaba de entrar pola porta. É inmediato, tan pronto chegan, casi non teñen que esperar porque hai bastantes zonas de pesado. Nada, hai un pesador en cada sitio e encárgase de ver que o peixe cumple cos requisitos mínimos de frescura e demais. Así que en canto se produce a descarga na lonxa, o peixe xa goza da súa identificación de Pesca de Rías, pero para que as capturas conten con este selo é imprescindible toda a cadea de produción e comercialización. O proceso de certificación de Pesca de Rías parte da lonxa, o produto certifícase na lonxa, pero tamén calquera dos selos da cadea de distribución, sexa a propia lonxa, sexa a depuradora, sexa o comercializador en primeira venta, sexa os intermediarios, todos eles pasan por ese proceso de certificación. Temos un sistema de auditoría externa que certifica que a trazabilidade se mantén en cada un dos selos da cadea e, por suposto, cando o consumidor adquire un produto Pesca de Rías ten a garantía de frescura, de calidad e desa aposta pola pesca artesanal de baixura. O selo serve tamén de revulsivo para as vilas mariñeiras galegas. Un dos grandes trasfondos que ten a marca de calidad é que poñemos en valor todas esas pequenas vilas mariñeiras e de tal xeito que representa un proxecto social de posta en valor dese sector e tamén de compromiso con fixación de poboación nesas pequenas vilas. Coa marca Pesca de Rías garántese a calidade e a frescura, pero tamén a variedade de especies que se ofrece ao consumidor. Apuesto por el producto de Pesca de Rías porque es pesca artesanal de aquí de la costa, de las rías todas nuestras, pescado fresco y variable, que tenemos cada día una cosa distinta, nunca traemos siempre lo mismo, tenemos lo que en ese momento hay en la lonja. Ane é unha das moitas praceiras galegas que apostan por Pesca de Rías. A presenza deste selo nos mercados galegos permite ao consumidor identificar o produto e as súas características. É unha garantía na etiqueta que ven a procedencia do peixe, o nome da embarcación, como é tratado ese peixe. O potencial de Pesca de Rías serve tamén para promocionar o peixe de baixura entre aqueles que nos visitan. Sobre todo da xente de fora que ven, xa a pinta do peixe cambia totalmente, a calidad, o brillo, e bueno, sí que suelen pedirche a etiqueta. La de aquí ya está más o menos acostumbrada, pero la que viene del interior hay mucha diferencia, le encuentra mucha diferencia. Prefiere pagar un poquito más y llevar cosas que en su tierra no comen. En Galicia tamén hai moitos restaurantes adheridos a Pesca de Rías. Un deles atopámolo en pleno centro de Pontevedra. Neste local decidiron apostar polos produtos amparados con este selo. Poñemos os produtos de Pesca de Rías porque ao final é un selo de calidade que o que nos garantiza son as cousas máis importantes que nos lle pedimos a un produto, que é un pouco a orixe, é dicir, un produto galego de cercanía, un pouco o método, digamos, de captura dese produto, é dicir, dunha forma artesanal, que ao final o que garantiza un pouco a calidade do produto, é dicir, que chegue da mellor maneira ao noso local, e logo a frescura do mesmo. O local vai mudando o seu menú en función do que o mar ofrece. A súa preparación, aínda que moi coidada, é simple, por unha boa razón. O que é bo, lle gusta a todo o mundo, o que é de calidade, todo o mundo aprecia, entón é sinxelo. Nos intentamos, digamos, estropear o produto o menos posible, como dicimos, pois coccións precisas, moitas veces en cru, que este tipo de produtos con esa calidade sí que non lo permiten. Así é como por fin o produto de Pesca de Rías chega á mesa. Do mar ao prato pasaron moi poucas horas, o tempo suficiente para garantir que o peixe e o marisco que saboreamos goza das mellores características.